Dende o 1º de xaneiro do 26 ata o día de hoxe, Expourense tivo algún tipo de actividade cada semana. Feira, competición deportiva, concertos, presentación, exámenes, cursos organizados por terceiros, actividades formativas propias, etc. En Expourense non se para nunca, que temos unhas instalacións moi versátiles que nos permiten organizar e celebrar todo tipo de eventos. Este recinto está aberto sempre e a completa disposición da sociedade ourensá. Así que lles pedimos que nos sigan tendo en conta para os seus eventos. 25 años de Abanca en el patronato de Expourense. 25 años, como dice la canción, no son nada, ¿no? Pero han sido muchos. Cuando corrían los primeros años de este siglo, y hubo una reunión en la que se le presentó en aquel momento a CAEX Ourense pues un proyecto ambicioso y un proyecto que lo que buscaba pues era poner en valor pues el comercio local, que hubiese un recinto, que hubiese unas instalaciones donde se pudiese mostrar todo lo que aquí se hacía, ¿no? Y en aquel momento pues CAEX Ourense no lo dudó, y en estos 25 años pues se ha aportado, se ha apoyado, se ha financiado y se ha apoyado, o por lo menos siempre arrimando el hombro en todo lo que hemos podido. O obxectivo está cumplido, fálanos de 111.000 visitas a un recinto feiral. Non creo que sea o mellor momento histórico deste tipo de recintos, e, sin embargo, este aguanta con forza e con firmeza. Acabamos de vir do Padroado e falamos de uns números que probablemente en outros recintos destas características non se desen, falo de números económicos, co cual desde aquí o único que podemos facer desde o Concello pois é felicitarvos por esa xestión. Eso des unha parte importante para o deporte ourensán. Diría que unha parte fundamental. A parte da maravillosa pista que temos de Expourense, que falas de 25.000 atletas que veñen aquí a competir, máis os nenos e nenas que veñen ao longo do ano, que para min é o prioritario, pois tamén é verdade que sempre que o recinto a mellor non ten ningún tipo de ocupación, pois que se ter esta posibilidade de montar aquí algo en casi pleno centro da cidade, pois danos moita vida aos que gestionamos deporte. E contribuímos a todo isto organizando citas únicas que fomentan a competitividade das nosas empresas e que facilitan contactos internacionais, sobre todo en sectores estratégicos como o termalismo, a gastronomía, a viticultura, o turismo activo ou a automoción. Eu creo que para sentirse moi orgullosos ter un recinto feiral destas características que se soupo adaptar ao longo destes 30 anos sempre buscando a mellora, non? Porque en Ourense somos unha provincia que temos moitísimas potencialidades e que mellor maneira de mostralas que nun recinto como este, non? Ao final é algo que todos falamos moitas veces e que o falamos en grupiños en petit comité, non dicindo, pois é que temos moitas cosas en Ourense, pero é moi importante mostralas, non? Porque senón o vemos cada día, non? Se non mostras as cousas que faz, pois ao final se diluyen e non se ensinan. Entón eu creo que Expourense ao longo destes 30 anos leva feito pois esa promoción da nosa provincia, dos nosos produtos, das nosas competencias tan importantes, e é un lugar moi versátil, non? Aproveitar este momento tamén para agradecerlle ao actual delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, don Manuel Pardo Cid, o seu constante apoio e colaboración ao longo de todo o ano. A verdade é que traballar así, con xefes tan comprometidos e implicados, é moito máis fácil para todos. Máis que agradecer ese traballo e felicitar por ese bo resultado a todo o equipo humano de Expourense. Por ese traballo eu xa me remontaría atrás, facía o representante da banca, xa 30 anos cumple Expourense, pois en eses 30 anos un edificio que se conserva en perfecto estado, un edificio no que podemos ver a actividade constante nas imaxes, sempre se di que vale máis unha imaxe que mil palabras, nesa actividade deportiva, actividade feiral, actividade comercial, actividade tamén de formación. Aquí beso a moitos dos alumnos que pasan por estas aulas de formación de Expourense, pero en outros momentos tamén cando fixo falta no ámbito sanitario.
Hoxe estou aquí, é un honor para mí representando a Aenor, porque non só celebramos 30 anos de historia de Expourense, senón 25 anos de certificación de calidad. 25 anos traballando hacia a excelencia, hacia a mellora continua, con un compromiso de servicio á sociedade e de responsabilidade institucional. Durante este tiempo, Expourense ha demostrado que la calidad no es un estándar, sino una forma de entender cómo hay que hacer las cosas bien y, sobre todo, cómo entender el servicio a la sociedad. Na miña dilatadísima vida, porque empecé de rapaz, tuve moitos equipos, os que tuve que, en algúns casos, participar neles e en outros moitos dirixilos. Dende logo, nunca tiven un equipo tan comprometido coa casa como é o de Expourense.